la decisión de la Comisión determina qué parte de las ayudas debe ser considerada incompatible y desde cuándo hay que pedir la recuperación. Ben, en principio se ten que facer unha valoración xenérica hasta que non teñamos realmente pois, o documento e mirar pois, a letra pequena. Non? En todo caso, volvo a insistir, xenéricamente, aquí o que se demostra é que, bueno, que aí se consideran que houve unhas asudas E, e ilegais por parte do goberno español, esas bonificacións fiscais, co cal nos entendemos que o goberno do Estado, dunha vez por todas, ten que asumir a súa responsabilidade. Non o fixo no seu momento defendendo politicamente eh, pois, o sector naval, en este momento, unha vez que xa temos eh, por fin unha resolución, e digo por fin, porque o único que se estuvo vivindo hasta agora é un desmantelamento eh, sin ter as cousas eh, claras por ninguna das partes, Oxe, se hai unha, unha, unha resolución, insisto, é o goberno do Estado o que ten que asumir esa responsabilidade. O fin ao cabo que estamos falando é dunha bonificación fiscal que é o goberno, un goberno lexítimo, a que, a, que bueno, pois, a ditamina, instaura, e as empresas o único que fan pois, é utilizala. Non? Neste momento non se pode entrar en outra guerra, de, de quen ten que devolver, eh, de, das cuantías, de, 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 en que tempos nos podemos estar mirando aí se si devolvo ou non devolvo, se si recurro ou non recurro. É que, aquí o goberno eh, non actuou como tiña que actuar no seu momento e ahora ten que responsabilizarse de súas, de suas actuacións. Neste momento que compre, eh, pois pues resolver a situación do sector o antes posible. E esa situación só pode pasar pola vía de que o goberno asuma a súa responsabilidade e, sobre todo, pois, eh, de unha seguridade xurídica incluso con o novo sistema que, que está avalado pola, pola Unión Europea. Realmente o que está demostrando é eh, non só que non ten peso xa interiormente, sino que tampouco ten exteriormente. Non? Esa é a única realidade que estamos vivindo. E ten que ser el, eh, pois, como a cabeza visible deste goberno, o que ten que transmitir ese, ese mensaxe de confianza.